Opa, xenteña da boa! Filetes de lirio en salsa de noces. Creo que son dos peixes máis socorridos que temos. Xunto cos rapantes, creo que sempre, uns lirios sempre hai. No mercado, en calquer supermercado, nas peixerías, uns lirios sempre hai. E, por suposto, fritidos. Están riquísimos. Bueno, podemos facer de dous xeitos. Hoxe imos rebozalos en fariña, nada máis. Pero en fariña e ovo, aí como que quedan o que falamos moitas veces, a cápsula. Aí encapsulamos, entonces cócese dentro. Aquí non vamos a meterlle o ovo, porque imos a facer a salsa de noces. Entón quero que case o sabor do peixe cas noces. E despois con isto imos facer un puré mesturado con pataca, con un ovo para darlle un pouquiño de untuosidade, un pouquiño de nata, e máis as espinacas. E pouco máis. Pan un pouquiño de viño, pero eso o vemos. Hai unha anchoa para subir o sabor da salsa, xa veredes, un truquiño, moi bo. Sobre todo para diferenciar, cando facemos unha salsa de noces, entre peixe e pescado. Despois seguimos falando, que senón enrollo moito. Pero faltan as noces, andará subido unha nogueira. O gran Rafa Durán, agora estamos nelas, así que han de caer pronto. Don Rafa Durán, compañeiro, por onde andas hoxe? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Nogueira de Ramuín. Home, claro, se queres noces, eu veño a Nogueira de Ramuín. Sí, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de noces, sabes ese que chega a unha farmacia e dille: ten pastillas para deixar de ser exagerado? E dille o farmacéutico: teño, cantas quere? 863.256 millóns. David, de Finca Tellada. Sí, señor. Tes noces? Teño noces, ves a vos sitio. Xa que estamos en Nogueira, que mellor que as nogueiras de aquí de Armariz. E digo eu, por que son tan boas as noces que traballas aquí? Porque son así ecológicas, non se les dá tratamento ningún, non se suelen lavar as máis sucias, as máis que veñen ca cáscara, con envoltorio e tal. Despois ao resto non, paso un cepilliño, las sacudo un pouco e van así como van. E non se lle bota ni lejía, ni produtos químicos para que blanqueen, ni nada. Porque isto faise habitualmente, mellor? Sí. Ah, para a industria faise máis para que teñan boa presencia visual, que sea a cáscara blanca, pero eso pode meter, a ser madeira a cáscara, pode meterse dentro da... Claro, aunque sea moi poca cantidad de lejía, pode mezclarse dentro do fruto. E eche mellor dalle así o fruto tal cual. Viñamos falando cos compañeros no coche de camiño aquí o precioso que é esta zona, as árbores autóctonas, sobre todo as nogueiras, non? Que están por todos lados, como esta que temos aquí. O que non sabe a xente, bueno, a xente sí que o sabe, perdón, o que non se sabe habitualmente é que a noz non ven así como nas bolsas. Non. A noz está envainada, non? Aquí xa está seco. Eso xa está algo de pasada, que estamos teniendo alguna peste últimamente, pero esto, a cáscara que envolve é verde, gorda, e cando está lista para comer, ábrese, como neste caso, e despois as pelas, quitalle isto, que é o que mancha todo, incluso para recollelas e para todo é o que máis mancha. Mancha moito, non? Mancha muchísimo. Mira, mancha moitísimo. Sí. E por eso dá moito traballo e por eso son tan caras. Dime unha receita con estas noces que che gusta a ti. A mí o postre me gusta facelo de plátano, aparte ahora hai que apoiar o plátano de Canarias, plátano, queso de cabra, noz e un chorrito de miel por encima. 30 segundos no microondas, está... Microondas? Sí, 30 segundos de microondas, está buenísimo. Outra forma de elaborar. Xoanqui, vale cho produto ou non? Valen perfectamente, mi amai. Sabía eu que sí. Pois aí cho mandamos, David. Estaremos atentos a ver si aprendemos algo hoxe na receita de Xoanqui. A ver que lle sae cas noces. A ver. Que para ir van. Moitas grazas, compañeros. Mirad que virguería. Mira que virguería. Ten toda a razón do meu pai. É que envidia isto, calquer noz. Eso, ademais, o sabor que ten é puro. Ten un sabor fantástico. Unha noz destas, ademais pesan. Unha noz destas fan por 7 das outras desas que mercamos. Eso vos lo digo eu, de sabor. Aquí hai sabor. Aí estemos. Bueno,
Comezamos facendo a salsa. A idea que dixo o compañeiro de facer o microondas co queso de cabra, ca mel por riba, fantástico. Eu creo que calquera dulce. De feito, nas sobremesas, eu cando fago os biscoitos, sempre hai, na casa sempre hai un cesto con noces. É raro cando fago que non lle tiro unhas noces por encima, unha ensalada, lle tiro unhas noces por encima, uso moitísimas veces. Outra cousa que facemos tamén na casa, que as noces, eso xa é, cando se acaba, xa, antes de que se acabe, xa facemos outro cacharro. Sempre dixen que a mel, e aquí en Galicia a mel, que as noces. Entonces, temos o cacharriño dese de reciclaje, enchemos en noces peladas e depois mel por riba. Eso queda aí. Eso por os iogures e demais. Son destas cousas que facemos e que sempre están aí, eses fondos de armarios. Bueno, non me enrollo máis, que vou contar deste produtazo. Arrimamos, precisamos estas anchoas porque imos a subir o sabor con un par delas, cando pasemos polo brazo triturador, con un pouquiño tamén dese aceite, imos a subir o sabor desa salsa. Vai a ser como, a ver, pensad unha cousa, cando nosotros facemos un pincho ou así, ou unas pizzas, casa moi ben o tomate ca anchoa, con ese salgado. Neste caso incluímos o froito seco e o allo, cando facemos os tomates asados ao forno co galliño. Estas tres cousas, vale, casan perfectamente. Metemos ya noce e cando lle metemos o froito seco, o único que vai a dar é sabor de noz, un pouquiño máis torrado. E un chisquiño de viño branco e un pouquiño de caldo para regular. Non te des caldo, non pasa nada, Vale, aquí con un pouquiño de auga vai a ser media cunquiña, se nos fai falta. Ben, comezamos. E o pan. Hai outras versións, non? De facelos máis cociñados, esta salsa, pois, por exemplo, con unha cebola. Botamos unha cebola, pasamos do pan, ou podemos botar as dúas cousas. Pero neste caso, imos facer unha cousa e que apetece cambiar tamén un pouquiño, non? Non tirar sempre do mesmo xeito para facer a salsa. Así que aprendades deste xeito me parece moi interesante de facer outro tipo de salsas. Ben, o que sí que é común en prácticamente todas as receitas é comezar con ese fondo de aceite de oliva, Eso sí, pode ser un fondo de manteiga? Pode ser. Va a seguir o aceitiño de oliva, que queredes? Bueno, aí. Vamos deixar aí, non vamos retirar, nin vamos pasar por un machucador, nin nada. Esta, digamos que vamos usar o pan para dar consistencia a esa salsa. Pensade que prácticamente o resto é líquido, excepto o pan e as noces. Vale? Por lo tanto, aquí venme moi ben meterlles unha cousiña un pouquiño sólida para... Voulle poñer un chisquiño máis, un chisquiño así máis. Eso. Ben, ben e ben. E tiramos para adiante. Prendemos o lume. Vale, vou coller as orellas porque vou botar a man aquí seguro. Vale, e vai. Deixamos que torre un pouquiño. Vamos a quitar isto aquí e seguimos avanzando. Os dentes de allo. Isto xa fora. Un platiño. Aquí. Dous dentes de allo. Dous vou usar. Tres non. Dous chejan. Pelamos, despois pasamos todo polo brazo batedor, Ou polo brazo batedor ou polo coador chinés. Ou polas dúas cousas. Primeiro polo brazo batedor e despois, se vemos que a salsa non queda moi fina, ou nos apetece que a nosotros quede máis fina, a salsa en bruto, incluso non pasar por nada, É dicir, podemos facerlo de tres xeitos. Non pasar por nada a salsa, tal como salga da tixola, pasar polo coador chinés, ou polo pasador de puré e despois, se queremos, por un escoador, dependendo do grado que queramos de espesor desa salsa e de untuosidade que queiramos. Xo facemos moitas veces, tamén así aquí. Vale, vai.
Veña. O dente de allo, bueno, eu estou picando, pero como vai todo triturado tampouco fai. Vale. Vale. Comezamos frixindo o pan. Vale. De seguido, o dente de allo. Despois, o pemento doce. E despois, o tomate. O pemento doce antes xa sabedes por qué, non? Aí. Aí. Porque se non queimase. E despois, cando lle botamos o líquido, que é o tomate, pois aí apájase. E xa podemos cocer con el todo o que queiramos. A ver ese pan. Collemos aquí. 2 garfos e unha culler de pau. Veña, imos torrando aquí ese panciño. Aí. Ben. Moi ben. 7, 8. Ainda acerta un puntiño máis. Vale, seguimos aquí co tomate. Vale. E vale. Listo. Fora. Máis cousiñas. Seguimos avanzando. Perixel. Un chisquiño de perixel. Que non falte tampouco. Cambiamos o perixel. Podemos cambiálo por ourego. Ourego ou alfábega. Tamén quédelle moi ben. Casi mellor o ourego. Nese caso, podemos integrar tamén o perixel e máis o ourego, De feito, o mellor nun pratado final, poño un pouquiño que teño aí na horta. É interesante o das ervas aromáticas que temos agora, Temos agora, me refiro que estamos usando agora, porque antes non salíamos do perixel, non salíamos do ourego e non salíamos do loureiro. Moi pouco. Fai 30 anos aquí a alfábega, mi madriña querida. Vale, perfecto. Moi ben, temos torradiño o pan. O temos ideal. Ideal. Baixamos un pouquiño, 8, 7, 6, 5. Ben, o allo para dentro. Aí está. Aí está. Unha voltiña, veña. Que ben. Mira, está moi crocante xa, Douramos un pouquiño o allo. Eu sei cando está dourado porque agora xa comeza a soltar, moito máis non o deixamos pasar. O teño no 4, Vedes, hai calor residual aquí suficiente como para que se faja sin queimar nada. Eso é. O pemento, 12 o xusto para sacar arumes. Damos unha voltiña. Uá, que rico. Que rico este pan. Lembramos agora o arume que temos aquí, o que lle chaman as migas, estas migas de pastor, non? É un xeito aí similar. Moi parecido. Vale, ben, ben, ben. O tomate comeza a saltar xa os seus xugos. Así e así. E que se vai cociñando aí pouquiño a pouco. Esta salsiña, agora, buah, tedes que estar aquí, do rico que ule. Botamos un chisquiño de sal. Un chisco nada máis. Moi pouco. Por qué? Porque despois vai a levar ancho máis o aceite da anchoa. Vale, un par de anchoiñas desas, máis un chisquiño, e aí hai sal. E aí hai sal. Por eso digo, cuidadiño co sal, Moi ben, máis cousiñas que temos que facer. A ver, isto é o final, agora imos con isto.
e con isto. Ben, por unha banda. Por outra, o puré de pataca. Por outra, os lirios que imos a rebozalo aí. Vamos a poñernos co puré mentras imos facendo iso. Un cunco. Váleme perfectamente. Un machucador de patacas que tiña por aquí. O invento. E se non xa sabedes, garfo e a facer bices aí. Vale. O tomate comeza a coller cor. Ben. Vale, viño branco. O teño no 9, Aí, media cunquiña. Deixamos evaporar. Que rico. Esta salsa está moi boa. Moi boa. Bueno, vedes, aquí xa non hai viño. Caldo. Unha cunquiña. Boa, E aí que ferva. Eso que se desfaja aí, o mellor eu que sei. 20 minutos vai a levar, facelo. Eu agora mesmo, incluso, o que vou facer é poñer a tapa. Non quero que se evapore e despois, no último intre, nos últimos 2 ou 3 minutos, se queremos que está moi líquida a salsa, nada, quitamos a tapa, deixamos que evapore e xa se concentran todos os sabores e concentran o espesor. Vale? Aí quedas, sen máis. Isto vai ao final. Poñémonos ca pataca. Gran invento. Cargamos para facer o puré. Creo que xa fixemos varios purés con moitos sabores. O de espinaca non sei se fixemos algunha vez. Eu o teño feito e despois de facelo puré e gratinalo. Veciño! Hola, veciña! Xa me tardaba a verte. Ai, que o alegría, señor. que traes aí? Pois mira que contenta veño. A ver, por qué? Que me fixen traes? por primeira vez e me saiu de maravilla. Ai, eso que? Fariña de garabanzo. Fariña de garabanzo. Que che parece? Oye, venme caralluda, Entón, fariña de garabanzo. Sabes por qué? agora? Sí. Porque eu sempre o peixe sempre o friximos con fariña de garabanzo. Ai, Queda pois máis mira crocantiño. pai, mira E pai, tiña aí... pois cambiámola. Cambiámola. Cambiámola, Vouno usar daquela poñiches agora esta aquí. mesmo. Mira, Sí. botei os garabanzos no Dime, como procesador fixeches? de alimentos. Sabes que che dije a verdad? Eu utilicei un molinillo de café. Porque non teño... Sí, e vas poñendo pouquiños a poucos, e deille ao botón, e vou moendo hasta que queda fariña. Bueno, non está Oiches, mal. encantoume. Mira pa aí, estou investigando. Estou investigando o mundo este das fariñas. Oye, pues, que é un acerto, A pasada. Mira, despois co coador, coeina así un pouquiño pa, Sí. bueno, os cachos máis grandes que queden fora. Claro. E aquela coala un par de veces e hasta que che queda así, e ora Cunha mira. peneira, colles a peneira, racatacatrán, e fora. Me meneaches aí, fixeches o baile do meneito. Mira, para rebozar isto, pos postres, pa todo. Xa, bueno, Para os a ver, é postres. pa humus, claro, pero a xente parece que para o o garabanzo só garabanzo. sirve pa humus. Sí, é máis pouco cozido. Ah, mas sí. Pouco cozido depende, porque hai sitios onde botan garabanzos o cocido, Sí. pero hai outros sitios onde botanlle fabas. Bueno, E é acompañan verdade. con fabas. É verdade. Ti queres, de faba ou de garabanzo? Das dúas, Eu son das dúas, non me fajas escoller. Non deixas nada. Eu non deixo nada, me cago na mar. As miñas. Mira, Pois- eu son de faba no caldo e de garabanzo no cocido. Ah, moi ben. Pois mira, estou investigando isto das fariñas, porque claro, cada día hai máis intolerancias, sabes? Sí. E a min a verdade é que ás veces tamén estou moi inflamada, Ás veces abusamos E hai- un pouco das Sí. fariñas, sobre todo da de trigo e demais, Sí. cando temos tantas aquí, verdad? Sí, a de sí, garabanzo, sí. a de castaña. É a de castaña, a de avea, a de espelta, A de a de centeo... Estou cheo aí, investigando todo isto. Que e bo. esta Oye, tamén, veme moi ben. esa parte dos rebozados, é que lin que sirve para facer unha tortilla de ovo sen ovo. Os fariña. veganos. Claro, ti esta mezclala con auga Sí. e faz así a textura como se tuvera o ovo batido. Bueno, que son as papas, non? Unhas pouco papas. así. Unhas papas, sí. É Vale, moi moi ben. ben. Teño que probar eso un día, a ver se lle dou a Irene en jaño. Sí, oye, pois mira, é un xeito tamén de facer, cuidado, Si gústame, gusta aos gústame a idea. cativos. Gústame a idea, sí, señor. Diz que esa é unha tortilla vegana, porque así xa non usas o ovo. Claro. Entendes? E esta fariña é sin gluten tamén. Cuidado, a mí non me convences, pero bueno, eu vou botar Bueno, eu tampouco. Vou botar yo a cociña, vamos. Que non sei que pasa a vida. Se daquelas araucanas, acordaste? As Que tu venches galiñas? aquí. Sí, as que tiñan pelo. E ovos azuis. É os ovos azuis, Sí. claro, unha tortilliña aí, ó. Mira, mesturamos. Que fa? Aquí vamos a mesturar, mira, a pataquiña, que xa teño cocida, con un pouquiño de espinaca, ves?
e tiramos aí para adiante. Toma, dalle unha voltiña a isto. Eso, bueno, sí, xa toma, marchaba. remexe aí un pouquinho. Xa marchaba. Non, pois non marches aínda, quero xa aí un pouco. Porque así vou coller eu e vou a quitarlle a xema a este ovo. Xa marchaba porque dixen, bueno, pois xa lle deixo. Daquela vas rebozar aquí os lirios. Que son estes? Lirios, non? Os lirios, sí. Sí. Espera que vou a... Aí vai a xema, e aquí a clara. Aquí. Aí. Así machucadiño, Así machucadiño, sí. Chico, que ben, ola pataca, neniño. Verdad, e a que dalle un punto guai esa tona. Viches que non... Aí vai, sigue machucando. Moi ben, aí vou. Aí vai, veña. Isto vouche aprender, que a miña nena a Irene gustalle moito o puré, E as espinacas tamén. A todos os nenos, verdad? E as espinacas, e sabes que lle gusta tamén aos nenos, que parece tal. O brócoli, desde logo, estou vendo que a cantidad de nenos gustalle moito o brócoli. Ai, sí, arbolitos. Arbolitos. Sí, como ves As eso? arboriñas, moi ben, Mira, mira. e se botamos un chisquiño de nata? Un chisquiño nada máis, sí. A ver. Un chisquiño. Así. Así. Para volver a un pouquiño máis suntuosa. Ui, E aí moi queda. bo, Rico, Moi bo, Como moi ule bo. iso, Sí, Mira, señor. o que aquí non vou a perdonar, aquí non vou a perdonar un pouquiño de pimenta. sí. Eu tamén. Ti lle botas noz moscada? Sí. Non, pimenta, digo. Eu tamén, eu a pimenta, noz moscada, eu non sei por que asocio xa directamente ás croquetas. Entón non quero mesturar aí na cabeza. Sí. Mira, outro truco que vou a facer, que ao mellor para os nenos venlle moi ben, porque nosotros apartamos as espiñas e demais, pero despois nos lirios que veñen así, eu o que fajo é quitarlle estes as aletas dorsais. Ai, para que non encontren nada. Para que non encontren, Claro. porque, mira, fajo así, ves? Corto por un lado, e xa teño unha, Sí. e despois deixo por esta vella, deixo outra, e xa teño outra. E despois, isto, cando o frío, moitas veces fajo que lle chaman eles os fingers, non sabes, de Ai, que peixe. bueno. Claro. Que E así bo, sí, quitamos señor. este peliño de fora, ves? Sí. Que repichan o fudiño, que tienen espiña, pero se eso quitas A ver, aí e tal, moitas veces sí, fríes, sí. e o podes comer igual. Oye, mami, isto ten unha espiña. Por si acaso, Sí. por si acaso. Ai, moi ben, moi ben. Pois gustame moito esta receita. Esta vouche copiar eu dos Aquí está. fingers. Sí, o fin é a salsa. Boa idea. Usar isto, as noces para facer a salsa. Bueno. Tamén, Xoan, que aquí ole todo de maravilla. Teño que marchar, senón xa me bueno, poño aquí. veña, anda, toca o foco por aí adiante. Bueno, este xa che deixo listo. Vale, Pois oye, xa me moitas contarás gracias. que tal esta, Xa te contarei. Eu creo Ora, que nada, genial. Xa me poño a facelo. Estou investigando. Marcho! Vale, moi ben aplaudindo aí, para que non leve nada. Ahora xa E a aprendín. justificación ten as mãos ocupadas. Chao. Chao. Bueno, vedes, vou deixar 5 minutiños máis que espeso un pouquiño e o que vou facer é retiralo de aí e pasalo ao meu vaso batedor. O mollo para aquí e pasalo polo brazo triturador. E outra cousa que vou facer xa é poñer o aceite a quencer para frixir os lirios. E dai a un listo para comer. Non hai nada. Non hai nada. Vémonos agora. Non me digades que eso non se come así, Estos snacks de lirios. Esto comese así. Así directamente. E mirade, o que fai, se o mantemos un pouquiño rebozado, vedes, mantense tesiño. É moi interesante. Aí está. E ora, botamos 2 minutos, Que ricos son. Bueno, desta forma, vedes que vai sin ovo, verdad? Pero somente con un poquinho de fariña. Se non tedes fariña de garabanzo, xa escotaxe desa veciña. Non o tedes porque non quere, porque garabanzos hai na cena de casa seguro que hai algunha. Listo, vedes, comezan a repichar aí. Vale, apagamos o lume. Fora. Aí está. Listo, non precisan nada máis, xa están feitiños. Feitiños e riquísimos, Vale. E agora, con que imos a cubrir este peixiño? Viña para aquí. Temos toda a salsa que botamos aquí. Collemos unha anchoa. Esta das boas, nin unha liña, vai a virguería de anchoa. Buah. Aquí temos todo o sabor, o saborazo,
Isto é moi interesante facelo, Por favor, probadeo. Probadeo. E botamos un chisquiño deste aceite así. Aí está, sin máis, un pouquiño máis. Eso é. Retiramos e as noces para dentro. Retiramos e enchufamos. Aí está. Aos poucos. Aí, vale. Ben, lembrades o principio que estaba comentando, que vos falaba, non? De si pasamos polo coador chinés. Ahora é cando valoramos si queremos unha salsa máis espesa, máis fina ou non. Eu vou deixar así, Sí. Non me queda outra cousa que rematar de facer ruido aquí, incorporar a tarteira, menear 2 minutos a lume baixo para xuntar sabores e para que esta salsa de noces se integre aquí dentro deste pedixiño, empratar co puré de pataca que temos feito aquí, puré de pataca e espinaca, e listo que para comer. Vémonos aí, na esquiniña da mesa. Ata agora. Hoxe a salsa de noces dámoslle sabor a mar. Nunha tarteira torramos o pan, engadimos o allo, o pemento doce, o tomate, o viño, o caldo e salpementamos. Cocemos uns 12 minutos e triturámoslo xunto coas noces e unha anchoa. Facemos puré mesturando as patacas e as espinacas cocidas. Incorporamos a xema de ovo, a nata e salpementamos. Sargamos os lirios, pasámolos por fariña e fritímolos. Cocemos os lirios coa salsa durante un par de minutos. Empratamos co puré e listo para comer. Xa papei un par de lirios, de camiño para aquí, estaban impresionantes. Non deixedes, de facer esta salsa. Esta salsa de noces é moi polivalente. As noces, un tomate e un anaco de pan máis un allo sempre temos para casa. Nos soluciona e nos suben para arriba un prato. Fano moito máis elegante. Neste caso, con lirios. Ora, queredes facer tamén unhas as de polo, por exemplo. Espectaculares. Prácticamente o mesmo xeito. Unha tarteira, facemos a salsa, incorporamos e listo para comer. O puré de pataca, neste caso, vai con unha verduriña que nos ven moi ben, que é a espinaca. Ahora, metémoslle outro brécol ou uns chícheros. Cantidad de veces eu misturo con uns pouquinhos de chícheros con cuidadiño e quedan estupendos. Bueno, un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao. Que rica é de casa,